Bueno, boa noite. Comenzamos. En primeiro lugar, gracias pola vosa asistencia en nombre da Agrupación Cultural O Castro que organiza este acto. Gracias a esta librería que nos acolle sempre e tamén gracias a Sermo Galicia e aos autores que moitos, ademais, foron colaboradores meus durante moito tempo da nosa terra por este libro. Para a Agrupación Cultural O Castro, este libro non é un libro máis. Digamos, as asociacións culturais galegas foron as que empezaron a reivindicar a memoria histórica. Non é memoria histórica como nos la presentan agora. Para nós a memoria histórica non é o 36, non é a guerra, senón para Galicia a memoria histórica é abrangue moitos siglos, porque foi a nosa historia negada durante moito tempo. Pero este libro é un libro especial porque para min non se trata solo do que pensan algúns, é dicir, nombres, e vamos dar unha retaíla de nombres de represores, senón de explicar o que pasou aquí, de explicar Galiza, de explicar por que Galicia foi sometida, de explicar como foi sometida. Porque é moi fácil dar nomes e se cadra equivocarse, porque a todos nos pasou, e isto é un proceso histórico que non empeza de agora. Cando o grupo cultural e político de xornalismo de Madrid empezamos no ano 74 a visitar os guerrilleiros e a xente de tal, encontrámonos cunha cousa, que estes guerrilleiros non nos querían dar nombres dos represores. Contábanos as súas historias, pero non querían dar nombres dos represores. Bueno, aí estaba o que era o pacto e que algúns asinaron para que isto fose coberto. Houbo antes da transición, despois unha etapa de que sí que se empezou a falar. Nós da nosa terra empezamos a sacar entrevistas, empezamos a sacar nomes. Pero atopámonos, ademais, tamén con os dilemas. E Bernardo, acórdase, cando sacamos o 36 en Galicia, aquele gozo, si dábamos nombres, como podíamos, como era mellor, presentar isto, non? E atopámonos tamén que xente que falaba de nomes, que falaba de cousas, cando foi o pacto de transición, deixou de falar e empezou a negar, porque aí había tamén un acordo tácito das cúpulas, pero que se transmitiu á sociedade. E isto foi real. E foi real non só da órbita dos partidos que asinaron os cousos da transición, sino tamén foi un debate no nacionalismo. Porque eu me lembro, cando nós sacamos dos anos 90, e máis e mera, se recordarán, aquelas cartas de Tui dun arrepentido dos paseadores, pois houve unha gran polémica. E unha gran polémica non só do bando da lá, con amenazas, senón tamén entre nós. Que estamos facendo? Timos direito a sacar os nombres? Como timos direito a sacalos? Que pasa aquí? Eu creo que este libro, ademais de poñer, digamos, moitas cousas en claro, ten a virtude de crear ese debate e crealo con xente, con fontes e sobre todo con xente que leva unha metodoloxía e que se pregunta e que deixa cosas do aire e digo, bueno, como facer isto? Como logralo? E non meter a pata, porque iso é da cosa. Eu vou vos contar unha anécdota antes de rematar. Hai 4 días Luis Lamela, conocido entre nós, me manda unha cousa e me di: mira, Leopoldo Eiré López ten algo que ver contigo. E digo, sí, era vestido do meu pai. E dixo, non, é que teño aquí unha causa do 43 que di que era falanxista, pero que axudou a montar a guerrilla en Chantada. E claro, os que detuveron con il, eu sabía que era falanxista, pero os que detuveron con il para montar a guerrilla, eu sí que os tiña como guerrilleiros. E claro, e o tío Leopoldo que era?
falanxista, guerrilleiro ou como era? Como encadras? Por eso digo que as cousas son moitas veces máis difíciles, e eu creo que este libro ten a virtude de deixar isto, e unha metodoloxía, é unha cousa que non é, que moito nos gustaría moitas veces dicir, ala, damos a lista de todos e tal, e recollemos por a cousa, pero non, é da cousa. E para rebatar, vou dicir unha amenaza, cando sacamos isto das cousas de Tui, que me chama un falanxista e me di, vos pensastes que isto non xa acabara, pero os que ganamos o 36 e ainda seguimos mandando. Moitas gracias, deixo a palabra a Manuel Mera en nome de Sermos Galicia, a editora deste libro, para que presente o libro e presente os autores. Bueno, boas tardes, noites, non? Decir que, ante todo, agradecer a Asociación Cultural O Castro, a Cartabón, porque axuda moitísimo a divulgación do libro, que haxa organizacións, centros de librerías, organizacións culturales que axuden en todo este tipo de procesos de divulgación dun libro como o noso, como o que se acaba de editar. Inclusive, polo que eu sei, decían que está por sair a segunda edición. Eu, ante todo, decir que cando, en este segundo período de Sermos, cando se tomou a decisión de editar libros e demais, tiñamos certa dúbida, aunque sabíamos que era moi importante. Non é un bon momento, hai que decirlo. Bueno, está dando resultados, creo que debemos seguir en esa línea. Este libro, por exemplo, é un gran acerto. É posible seguir en este camiño se ademais conseguimos que moitos que non estades suscritos vos suscribades, des un amau, sabedes que facer uxe periodismo, xornalismo en galego desde aquí do país é difícil, e que para facer un medio bo hai que contar con medios, porque a calidad é importante, pero tamén nace da cantidad moitas veces, entón hai que telo en conta. E despois, respecto deste libro e do tema, toda a historia do noso país está ten moitos aspectos escuros por descubrir, por analizar. Son moitos séculos de control, de dominio, de subordinación, e a guerra civil, inclusive, aunque parece tan próxima no tempo, non é a parte máis conocida. E que sabe eso moi ben Bernardo Maiz, que leva moitos anos traballando sobre eso. Lembro, por exemplo, o libro dele de República, non? Franquismo, sí, do 88. Tocaba máis o tema da guerrilla, pero tamén xa se falaba da represión en el, unha parte. Tocaba moito o tema da guerrilla, dos frentes guerrilleros e demais. É un tema que temos aí. É un tema que non podemos pasar por alto, porque ten que ver, sobre ele estamos construindo a historia recente, a historia do día de hoxe, e non podemos construir unha historia con perspectivas de futuro se non partimos de un conocimiento exacto da realidade, do que aconteceu, do papel de cada un, e porque ademais o franquismo non rematou. Eu, que me criei fora, miña perspectiva, miña visión é que o franquismo sigue presente en moitas cousas, en moitos comportamentos políticos e sociales. Non pasou totalmente, non está terminado. Entonces, e despois porque foi moi prolongado, porque, como din moitos autores, hubo moitos paseados, moitos asesinados, moitos fusilados, pero houve moita represión, moita, tanto nos primeiros momentos como posteriormente no propio modelo de sociedade. Eso durou durante moito tempo, foi moi prolongada no tempo, foi moi dura de principio, se foi suavizando a medida que eles tiñan todos os mecanismos de control, pero era unha sociedade que non admitía ningún tipo de liberdade, e que creou formas e comportamentos sociales e culturales contra os que hai que estar todos os días despertos e que hai que combatir. E por eso ten tanta importancia, desde o meu punto de vista, ademais de facer xustiza, todo o que se faga alrededor de todo o que é a recuperación da memoria histórica. Con nós temos un libro colectivo. Decir simplemente unha cousa máis: en todas nosas familias
principalmente no meu caso, que estuve no exterior, o tema da guerra civil, a guerra e todo eso era un tema diario, de falar diario. Non sei aquí na sociedade galega, onde a represión era moito máis grande, eso se impedía, pero fora sí. Eu, por exemplo, de pequeno sabía que collían a falanxe en Celanova, iba ali o mosteiro que servía de cuartel e de prisión, e recollía a xente, iba e a fusilaba no Furriol, porque se sabía eso. Entonces, naquela zona, concretamente na zona de Celanova, é un dos grandes centros de fusilamento. Temos con nós aquí dos autores, é un libro colectivo, é un libro que intenta dar unha visión global do tema. Eu creo que non vai ser o último, porque quedan inclusive moitas zonas sin tratar e algunhas temáticas por facer, pero sí, é un libro que intenta abranguer o conxunto dos temas que teñen que ver coa represión, desde o tema, por exemplo, de legislación, xurídico e demais que fai Bernardo Maiz, o tema femenino da muller, como se organizaban os grupos represores por parte de Judith de Caravaggio, que está moi sistematizado e que dá unha visión global de todo o proceso represivo. Eu creo que é un libro que é interesante lelo, porque despois hai moitos outros libros que tocan temáticas específicas, que tocan determinadas zonas de represión, pero este é un libro que eu creo que a virtud que ten é eso, que intenta de abranguer o conxunto da problemática, para dar unha visión global do extensa e profunda que é a represión. Entonces, simplemente nada máis, agradecer a dos autores. Como dixen, este é un libro colectivo, pero temos aquí a dos autores e deixalos a eles. Non sei quen vai falar primeiro de vos. Ok. Sí, falar primeiro. Bueno, vos conocedes a Bernardo Maiz, que é suficientemente conocido, entón o deixo a él para falar do tema e despois, cando el remate, xa falas ti, e logo que facemos, é mellor que falen os dous e logo facemos as preguntas e a posibilidade de que haxa intervencións, preguntas e demais para que les conteste. Vos parece ben a mecánica? Ese non ten igual, o que mandamos non. Eu ainda son de outra época, preguntamos. Pero aquí os artistas invitados, coño, tenemos que... Eu non pregunto por internet, o sea que ainda prefiero preguntar aos presentes. Entonces, tomamos esa mecánica, deixo con vos a Bernardo Maiz. Moitas gracias a todos por estar aquí e nada máis pola miña parte. Eu, a razón de agradezolle aos dous predecesores meus a introducción, a razón de eu, a verdad é que sí que teño bastante publicado, é porque son moi maior. Entón, claro, empecé o primeiro, te falabas do ano 88, iso foi a miña tese, doutoreme no 83. E previamente, o digo con moita fachenda, se recordades, como supoño, a Real Enciclopedia Gallega, fixen para ele a voz guerrilla e a voz guerra civil, estaba recordando no ano 79, que foi, sinto moi orgulloso, porque a conta deso deronme chamarme pionero, e os pioneiros gustaron sempre moito, os do oeste americano e dos o do consumo soviético. E os pioneiros, non? Entón, bueno, pois, gustoume sempre moito, non? E sigo. A verdad é que vou, decía yo antes a miña muller, cando viñamos para aquí, eu vou farto de contar mortos, e procuro, cando publico algo sobre mortos, ou cosas semellantes, despois, dedicarme a outra cousa. Ahora estou con un grupo de colegas elaborando un traballo sobre os corsarios galegos, que nos damos 2 anos por diante, non? E tuve que retomar isto, pois, simplemente porque me convidaron. Empatando con un elemento que dixeches ti, quería comezar polo final, non? Agora, tanto no Parlamento Español como no Parlamento Galego, ou viceversa, está por parte do BNG no Parlamento Galego e por parte de toda a oposición ao Partido Popular e a Ciudadanos, por certo. No Parlamento de Madrid eu estou implicado nos dous procesos para exixir, no caso galego, a relación dunha lei galega de memoria histórica e a escala estatal e, por certo, a anulación das sentencias do franquismo, que é onde vou centrar, como a escala estatal a reforma da lei de memoria histórica estatal que hai actualmente que é do ano 2006, de decembro de 2006, como a anulación de sentencias franquistas, anulidade, como a revisión e modificación da lei de amnistía, a ser posible a súa anulación, non? Estou metido neses dos procesos, non? E a razón de que eu, que, bueno,
empecé a investigar en moito tempo, a verdade, dera en xurista, entre comillas, que non o son, eu son doutor en Historia Contemporánea, non nada que teña que ver con cuestiones xurídicas, é porque me indicaron algún xurista ben coñecido, español, Martín Pallín, Jiménez de Villarejo, que precisamente eu podía dar a visión do historiador, simplemente, non? E, bueno, levo publicado bastante sobre ese tema, non? O libro, non vou falar del, o libro hai ocos xeográficos, e ocos temáticos, pero sobre todo ocos xeográficos. Por exemplo, a área de Ourense non está, por exemplo, ou a área de Santiago, por ponerte outro, non? E, realmente, para a área de Ferrol, Eliseo que fixo, quería que fixera, eu dixe que non podía facer dúas cousas, e colle só o que vai de xullo do 36 a decembro do 36, só, e así consta no título, non? E mesmo, para a miña sorpresa, o de Prada, penso que deberías de dicirlle que fixera outra edición para o que foi un elemento que un historiador vigués publicou magníficamente, Martínez Pereda, un libro de Edicións Xerais, que publicou magníficamente sobre a represión económica en gran profundidade, non? Pues digo, para unha edición posterior, entendido, non? Ampliada, etc. Non? Ben, o Consello de Europa, en 17 de marzo de 2006, indicou, e o leo en castellano a propósito, non? El régimen franquista impuso la ley marcial en toda España al someter a juicio militar a todo individuo considerado como opositor político. El régimen franquista, de esa manera, lo privaba de toda garantía seria e defensa legal. Vamos a centrar por aí, non? Vamos a ver, unha pregunta que se fai todo o mundo. Cantos mortas houbo en España ou en Galiza nese período? Miren, estuve mirando e as cifras son impresionantes, porque Vibor, un historiador inglés, fala do 36 ao 39 só de 350.000. E Hugh Thomas, de 100.000. Paul Presto, de 180.000. Santos Juliá, en 36 provincias, fala de 90.000. Julián Casanova, para o que vai do 40 ao 50, fala de 50.000. Estou redondeando, Francisco Espinosa fala de 130.000. E un militar franquista moi serio, investigando Salas de Larrazábal, no ano 77, dábanos para Galicia 3.053. Unha mierda. Estamos polos 7.000. De feito, o tan denostado, con toda a razón do mundo, Xuiz Garzón, no informe que elaborou, porque, bueno, foi un profundo represor, no informe que redactou, que encargou, non? Para o seu momento, para a anulación da lei de amnistía, dá para Galicia a un número redondo, curioso, de 7.000, que polo que andamos. Me explico. No período, atención, que no que ando eu, e andamos moitos, que vai do 36 ao 76. Claro, dicir, do 36 ao 63, ou se queren antes, hai que facer etapas, é cando funciona exclusivamente neste aí dos tribunais militares. Do 63 ao 76 funciona o Tribunal de Orden Público, que non condenou a ninguén a morte, senón que aqueles casos que legislativamente consideraban que correspondían por utilización de arma de guerra, por atentado contra a Forza Armada, etc., o desviaba a unha sala especial que seguía sendo un tribunal militar. Os últimos, teñoes que recordar que os últimos mortos polo franquismo en territorio español foi a mans da policía en Ferrol o 12 de agosto do ano 75, Moncho Roiras, acción policial, e por condena a morte dun tribunal militar, que quede claro, 5 personas máis, das cuales 2 de Vigo. Un do que casi ninguén fala nunca, Sánchez Bravo Solla, e outro do que falamos todos, José Humberto Baena, o 27 de setembro do ano 75. Foron os últimos executados polo franquismo. Temos a triste sorte, desgraciadamente, de ser compatriotas dos dous, con outros 3 máis, mortos polo franquismo con condena xudicial. Condena xudicial, como todas as anteriores, absolutamente ilegal, que é o que les vou explicar o máis rapidamente posible. É o seguinte. En Galicia, a guerra, eu nunca falo de guerra. En Galicia houve un golpe militar fracasado, que de feito fracasou estrepitosamente. A única área de Galicia onde houve unha certa resistencia con posibilidades de un certo éxito foi Ferrol, por ser unha base naval. En Ferrol, nas rúas de Ferrol e no Arsenal, hubo 36 mortos entre o 20 e o 22 de xullo. En área de Ferrol, a represión foi auténticamente escalofriante. Estamos polos 1000 mortos, actualmente. Teñan en conta tamén vostedes que, xa que falabas da guerrilla,
unha das dúas áreas de maior de loita armada antifranquista máis incisiva foi precisamente a zona da cuarta agrupación guerrillera, ocupación pasionaria, que collía ao norte da provincia da Coruña, non? Eu que son do Concello de Mugardos, do chamado Oseixo, que ven ser a Ferrol, para entendernos, o que do Maio, por exemplo, equivale a Vigo, onde volta a ría, non? Direlles que de Mugardos, cando cumprí unha débeda que tiña con esta señora, Amada García, que foi executada en xaneiro do ano 38 con outras 8 personas, mugardesa, non? A cifra arrepía. Un concello como de Mugardos, con 6.000 habitantes naquel momento, aportou o sangue, en total, a longo de todo o período franquista, de 124 personas, nada máis e nada menos, non? Delas, 79 ata 39, as demais, na guerrilla ou de formas semellantes, non? Por lo tanto, a represión e o enfrentamento da ditadura en Galicia durou moitísimo tempo desde cando? Desde o 20 de xullo. Por que volvo ao principio? Porque hasta ese día os militares galegos anduveron dubidando. Cando se fala de 18 de xullo tamén é falso. A rebelión militar comezou 17 plazas africanas, como se chamaban naquele momento, norte de África, o Magreb, continuou 18 en determinados lugares e aquí en Galicia non se atreveron a todo día 20, non? Por lo tanto, isto a victoria teórica, militar, foi en 15 días. Quero dicir, para o día 30, si que lles parece ben de xullo, todo o territorio galego estaba ocupado, teóricamente, polos sublevados e os atletas, o sea, as mocedades fascistillas, que non chegaban nin a fascistas, os merdáns deles, e outros elementos conservadores como eles. Eso continuou. Vamos a ver. Teño aquí copiado de un libro de un vigués que é moi alto, vino entrar, e a pesar do alto que non o vexo, Juan Carlos Abad, igual se foi, andaba a entrar. Aí está aí, porque autopache sitio. Nun libro del que se titula, chamase Heróis o Forajidos, fai unha relación dos vigueses no sentido amplo da palabra, de aquí a Guarda, deste territorio, polo tanto, que perderon a vida ou asesinados directamente ou executados, vamos a distinguir, asesinados directamente son víctimas dun paseo, por exemplo, ou dun enfrentamento fora, e executados por condena de guerra, non? Salen da lista que publica nese libro 110, do 36 ao 46. Multipliquen por toda Galicia, claro, moi diferente o número de mortos, e perdona que meta en parte no tema que te vas tratar, é diferente o número de mortos nunha área urbana ou periurbana, como é a área de Vigo, a área de Ferrol, a área de Coruña, que o número de mortos, pois non sei, en Celanova, por fin non sei, na terra de Celanova, non? Na página 49 dese libro, que é unha parte de é un bloque central que ten fotografías, un libro me parece que pouco coñecido e verdadeiramente que paga a pena. Na foto número 49 publica unha lista de represores reproducindo literalmente unha página de A Nosa Terra, edición americana, de represores desta área, non? Que non les vou facer o honor de citar quen era, non? De feito, bueno, entonces, por que lles falo de 7.000? Porque, mire, moitas veces, mirando registros civiles, concretamente Salas, Larrazábal e militar, nos números que dá para Galicia, Coruña, Lugones e Pontevedra, 3.053, mirou registros civiles. E resulta que eu teño desde o alcalde de Mugardos, do Partido Comunista, en Galicia había 2 alcaldes do Partido Comunista, o de Pontevedra e máis o de Mugardos, que está inscrito donde foi asesinado, unha palabra, Pontedeume, con outros 2 meses, tuveron o triste privilexio na madrugada do 24 de xullo de ser os primeiros executados de toda esa área en aplicación do bando de guerra, pero está inscrito tamén no Registro Civil de Ferrol, de Mugardos, o sea, está inscrito en 2 lugares. En cambio, eu teño outra xente que sei perfectamente, taxativamente, mirando consellos de guerra por os consellos de guerra, imaginen unha situación, non? Que me están sometendo un consello de guerra. Eu digo, dicindo que tal día como hoxe estaba pegando tiros en Cuspedreños de arriba. E digo, no, perdón, a esa hora eu estaba na librería Cartabón e digo como testigo estas 3 personas, non? E ahora, que non vos pareza mal, dice o xuez militar, que me los traigan para preguntarles. Non podemos porque foron pasados por las armas. E resulta que nin él, e Dios non lo quiera, están registrados en ningún tipo de registro, porque foron paseados en circunstancias X, e non constan.
Así vamos, desgraciadamente, engrosando o número de mortos. Vou expoñer outro exemplo. A veces, as unidades militares funcionaban como os das películas inglesas. Saben que o regimento X inglés, determinados problemas ou internos, amañaba dentro e había condenas de morte. O regimento de artillería de costa, o regimento de artillería número 2, que tiña sucursales en todo o territorio galego, pois hai, concretamente, determinados casos, andamos polos 20, dos alféreces, dos outros sarxentos, soldados profesionais e algún soldado de reemplazo, 20-24, e sucede igual co que despois foi o regimento de infantería de Mérida, que non chega a haber consellos de guerra, desertores, xente que intentou impedir a sublevación no cuartel X, que son finalmente condenados a morte ou condenados a longos anos de prisión por un xuizo interno dentro do regimento. Me entende, non? Por lo tanto, esos non constan nin siquiera. E despois, atención al loro, porque este é un detalle moi importante. A Primeira República, entre outras moitas normas piadosas que adoptou, foi que cando a causa da morte fora, por exemplo, esta, ou fora suicidio, estou acabando, non te preocupes, ou fora que dice que corra, que bula, bueno, estou acabando, non é, oixe, é que estou na primeira páxina, pero que non vou ler todo, non, é que me ve que estou aquí nesta páxina, non? E é porque teño notas tomadas, hombre. Usted que se cree? Estos de chantadas son terribles, siguen sendo do interior. A ver se aprendes algo da xente que somos da Mariña, hombre, que somos xente máis expansiva. Entonces, hai unha norma, se les digo, da Primeira República que dice que cando a causa da morte sea suicidio, disparos, en fin, que se les ocurra, que non se inscriba a causa da morte no certificado de defunción. Eso foi restaurado polo franquismo de xeito que a partir do momento determinado os mortos son tantos, hai moitos lugares de Galicia, sobre todo nas cidades, donde como as execucións eran, por exemplo, no cementerio X, que estaba no centro da cidade, e a xente, incluso a xente moi partidaria do golpe, decía que non, por favor, porque os ruidos dos disparos, os berros dos mortos e tal, elevan a outros lugares, non? Pois da mesma maneira, a partir deste momento tamén, en decembro do 36, xaneiro do 37, as causas cando eran deste estilo, moitas veces xa non constan nos certificados de defunción ou constan de maneira surrealista. Por exemplo, politraumatismo, eu vou poñer un exemplo, o Concello X que te contas, un maderista, de origen portugués, correctamente, morto por politraumatismo, deducción, caeulle un pino na cabeza, hasta que vas ao lugar e preguntas, non, e que era enlace a guerrillo e matado dunha malleira, non? A veces temos que ir desa maneira. O caso máis surrealista é hemorragia interna provocada por impacto de bala, que iso xa encontrei varias veces, non? Entendido, non? Paro cardíaco provocado por impacto de bala, ben claro, pum, se me dirás, non? Entonces, eso lévanos a ter desgraciadamente que seguir elevando as cifras. O que hai que analizar moi polo medo tamén é esas mortes, de que maneira foron, porque estamos a falar de que apenas 2/5 das persoas asesinadas en Galicia foron por condena judicial. Enténdeme, non? Por lo tanto, hai 3/5 que foron de maneira extrajudicial, asesinato irregular. Seguinte, a ilegitimidade do franquismo, que é co que acabo, vamos a ver. A Constitución da República, no artículo 73 ou 75, como falo agora de memoria, non me acordo, indica claramente que a proclamación do estado de guerra correspondía exclusivamente ao Presidente da República e nunca, lógicamente, aos militares. En segundo lugar, se va a mirar a Gaceta de Madrid, que é o nome que tuvo hasta moito despois, o Boletín Oficial del Estado, comprobarán que no goberno provisorio da República, o goberno do 15 de abril do 31, empeza a publicar decretos de montones de cousas. E entre medias, o 22, 24, 27 de abril e 3-4 de maio, non recordo exactamente, deixan en suspenso determinados artículos do Código de Justicia Militar e do Lei de Enxuiciamento Criminal da Maina de Guerra. Entendido, non? Por lo tanto, os que se sublevan, primeira, ilegitimidade, se queren chamar así, se sublevan pola súa conta, despreciando absolutamente o poder civil. Falamos dos militares que os que se sublevan, porque teñan en conta que hai militares que non se sublevan e que defenden a República. Teñan en conta que hai un libro magnífico que se titula Los generales que mató Franco. Dos 8 generales de división, dos 8 capitanes generales, posteriormente en Galicia, correctamente, o general de división Salcedo Molinedo, o de Galicia en concreto, ese foi executado. O general Caridad Pita foi executado.
O almirante Azarola foi executado. Cando falan, polo tanto, os militares teñan en conta que a maioría sí que se sublevaron, pero moitos deles, tamén, é unha cosa que estamos estudiando bastante, empezou un militar da UMD, que posteriormente foi diputado do PSOE, Busquets, pois hai moito militar leal, pero claro, no exército, e os que fixemos o servicio militar sabémoslo ben, funciona a cadena de mando. O coronel ordena, o comandante ordena, o capitán ordena e o teniente que fai. Yo non me sublevo. Yo non saco las tropas a la calle. Son elementos que teñen que ter en conta para entender como un golpe de estado militar. O soldadito que le dicen forma e a la calle, que hace? Naquele momento, non? Sale a la calle. De feito, unha cosa que teñen que terme en conta é que o saben, que moitas dos soldaditos e marineritos que morreron no bando franquista non eran franquistas. Me entendo o que quero dicir? Que de feito, no Concello de Neda están ahora elaborando a proposta dunha concelleira BNG as ruínas que quedan dun monumento a los caídos que había, que o pintaron de rosa, puxeron unha bomba e la de Dios, as ruínas convertirlo un monumento ás vítimas do franquismo, facendo unha lista alfabética dos que morreron no exército de Franco e os que morreron defendendo a República. Teñen en conta elementos que moitas veces que ter en conta a 80 anos vista, non? Ben, eses consellos de guerra foron sempre ilexítimos, porque, lóxicamente, se parten dunha ilegitimidade inicial e nunca se someteu o franquismo a ningún tipo de control democrático, a ilegitimidade é absoluta do principio ao final. E nada máis. Para acabar, números. E acabo que non os quero agobiar. Teño aquí, simplemente, uns poucos números que vou decir 3 ou 4. Este é o cuadro de causas militares en Galicia do ano 36 ao ano 63. Dos consellos de guerra, nunha palabra. Que se queren despois, se cadra, podes explicar como era a mecánica técnica dun consello de guerra que deixaba a quen era xulgado na máis absoluta desvalimento. Bien, miren, son en total 11.484 causas, que son moitísimas, e que teñen, por exemplo, que do 36 ao 40 foron 6.145, bueno, son moitos, home, se compara que do 55 ao 63 foron nada máis que 641, verdadeiramente son moitas, non? E son por rebelión militar, insultos á Forza Armada, traición, deserción, sedición, de tal maneira que daqui xa extraímos todas aquelas que son por roubo ou con achadas, como un tipo que perdió el machete e lo lleva a un consejo de guerra. Se perdeu o machete nunhas maniobras, un peine de balas e algo consello de guerra. E, para acabar, dúas cousas sobre o top. Miren, voulles ler, porque dá la risa, ao encabezamento, o comenzo, da lei 154/63 pola que crearon o Tribunal de Orden Público. O 2 de decembro, sendo ministro de Información e Turismo don Manuel Fraga Iribarne. Foi creado, leo, para juzgar los delitos singularizados por la tendencia en mayor o menor gravedad, e ahora vou decir en alto para que me oigan ben, para subvertir los principios básicos del Estado, perturbar el orden público o sembrar la zozobra en la conciencia nacional. Que fai falta calidad literaria, non? De tal maneira que, ainda así, o top que xuzgaba delitos de orden público, que quede claro, que un desorden público, salir por aí dando voces, que un desorden público que salga pola porta e rompa un cristal da casa de frente. Pero sabemos dabondo a que nos referimos cando falamos de orden público neste período, non? Direilles que, en concreto, foron xuzgados en Galicia polo top 571 personas. Asociación ilícita, desórdenes públicas, inxurias ao xefe de Estado, aldrases a bandeira, manifestación, reunión non pacífica, propaganda ilegal, resistencia, desobediencia, atentado, tenencia ilícita de armas ou explosivos, terrorismo e outros que hai de todo aí no medio, non? En total foron 571, non? Dun total do ano 64 xaneiro ao ano 76 decembro, dun total de 8.943 personas. Tamén indicolles que, según o tal lei de orden público na que se basaba a creación do Tribunal de Orden Público, como xa dixen antes, aqueles delitos nos que había uso de armas entendidas como armas de guerra, que todo aquelo que supere un tirapedras ou unha escopeta de aire comprimido, ou un arco e unhas flechas, todo aquelo pode ser arma de guerra,
iba directamente a un tribunal especial, que era un tribunal militar, que fora primeiro creado por un home de infausta memoria, que foi o coronel Eymar, un tipo francamente siniestro, e que no top, e a cabo, teño que recordar que aínda hoxe teñen en conta a edade que podía ter un xuiz no ano 76. Hai nas altas escalas da xudicatura española, hai magistrados, xuíces, fiscais, que na Fiscalía Xeral do Estado, por exemplo, que iniciaron a súa carreira profesional militando, nunca mellor dito, como militantes ideolóxicos, formando parte do xudgado ou do Tribunal de Orden Público. E con isto acabei a primeira tirada e non falei demais. Xa entenderán como lle quero poñer conto a cousa, porque se deixo falar a cousa xa non compran o libro e conta todo máis. Así que só que falei exactamente 13 minutos 45 segundos de reloj. Vale. Pero falo moi rápido. Eu quería contarlle unha anécdota de cando do Tribunal de Orden Público que decía máis, non? Saliu a causa do outro día de Bouza Bei e o condena por decir, mentre lle daba a mão un compañeiro, tiña o puño cerrado atrás e lle dixo viva. Non, eso era o delito dil, non? Do Liceo de Vila García. Así que, bueno, dámoslle a palabra a Judith para... De acordo. Pois, boas tardes, noites a todos. Agradecer en primer lugar a organización, a Sermos Galicia e aos coordinadores do libro que contaran con nós. Falo en plural, porque aínda que figuro como autora deste artigo, teño que citar a todos os investigadores que están detrás do grupo al que pertenzo de Istagra, da Universidade de Santiago de Compostela, que desde hai tempo ven traballando por intentar comprender desde un punto de vista histórico o que é a represión, as víctimas en Galicia. O proxecto queda materializado no proxecto universitario Nomes e Voces, que poden consultar na web, que é unha base hoxe en día máis importante de fondo oral de testemunhas sobre a represión en Galicia. Precisamente a partir dese fondo oral sobre as persoas que sufriron a represión en Galicia, foi o noso punto de partida para empezar a darle unha volta a noso obxectivo de investigación. E me explico. Ata o de agora, a violencia política no que foi o contexto de guerra e posguerra en España tense centrado no que son os aspectos cualitativos, é dicir, o de contar os mortos, non? Traballar as persoas que foran víctimas da represión política, ben o mal chamada institucional, o paralegal, etc. Nos pensamos que era xa o momento de dar un paso ao colectivo dos represores, pero non abordando o colectivo dos represores cos nomes, de acordo, e tampouco desde un punto de vista cuantitativo, sino intentar abordarlos non dando listados, sino desde un punto de vista histórico, tratar non os nomes dos represores, sino tratar os suxetos da represión, es decir, desde un punto de vista histórico, tratar dinámicas, lóxicas ou ilóxicas, mellor dito, de eses entramados represores que actuaron en Galicia. Por eso, o título de a nosa aportación a esta obra colectiva non leva por título ni nomes de verdugos, ni nomes de represores, sino que é agrupacións, procedementos e actuacións dos suxetos represores en Galicia. É un pouco ese o foco sobre o que traballamos neste proxecto de investigación, é dicir, traballar motivacións e lóxicas desas prácticas represivas que levan a cabo os suxeitos represores neste contexto. Por que traballalo? Non só para coñecer estas lóxicas e estas motivacións, sino en último termo para coñecer o armazón desas redes locais e redes de represores que axudaron a conformar e a definir un novo réximen que iba a comenzar en Galicia, que era o franquismo, que se foi conformando nesa gran retagarda, porque lóxicamente aquí non se desenvolveu un frente de guerra aberto, sino unha enorme represión nesa enorme retagarda. Entón, traballamos
intentamos analizar desde a voz das víctimas, desde o traballo desas fontes orais e desde o traballo das fontes judiciais do arquivo de Ferrol, de causas militares, intentamos analizar esas redes, esas motivacións e esas lóxicas destes axentes represores. Por qué? Porque consideramos que era hora que se impoñía a necesidade de coñecer o outro lado da persecución política e da represión, tanto na posguerra como na dictadura. Que metodoloxía seguimos? Non era o noso espacio o dereito, non era o noso espacio do periodismo, de acordo? O noso era o espacio da metodoloxía histórica. E para eso traballamos esas motivacións, esas tramas destos suxetos represores partindo desa metodoloxía en base a un fondo histórico de fontes orais, en base a un fondo de fontes judiciais, etc. Ben é certo que tivemos que acotar as zonas de traballo. Nos traballamos con contextos locais e micro, porque nos ayudan a comprender estas lóxicas de violencia política e nos resultan moi factibles. Como se pode ver no artigo que se incluye nesta publicación, seleccionamos algunhas comarcas, traballamos por comarcas en todo o que Galicia, de acordo? Entón, aquí seleccionamos algunhas a modo de exemplo que poden ilustrar algunhas destas lóxicas e motivación destos contextos locais. Damos por suposto que se coñece toda esa cadea de mandos que algo delo comentou máis sobre todo o que é a cadena de mandos desde un posto militar, Garda Civil, Falanxe, milicias, etc. Damos por entendido esa cadea de mandos, damos por coñecido tamén o modus operandi de as actuaciones de represión paralegal, que tamén traballa outro dos autores na publicación, Julio Prada, e deixamos aparte o que é a represión chamada institucionalizada, de acordo? Nos centramos no que é unha represión paralegal, en esa cadea de mandos que va desde cargos militares, gardias civis, gardas de asalto, de seguridade, gardas cívicos, policías, cregos, etc. De acordo? E vemos tamén as lóxicas de falanxistas, desas camisas viejas, de os que se incorporan en aluvión a esa violencia e represión política. Nos centramos, como decía, nas principais comarcas galegas. Dado que estamos en zona viguesa e demais, dentro de Vigo e comarca, de acordo, sí que podemos destacar que algunos dos feitos represivos máis destacados se producen cerca de Redondela, baixo a dirección do xefe da Guardia Cívica en Pontevedra, tristemente coñecido, moi famoso en todos os listados, en todas as fontes, que dirixe un grupo moi numeroso de gardas civis, cívicos e falanxistas, e encargado de dar morte a moitas das persoas que se encontraban agoxadas. Xa se falou do tema tamén de os fuxidos. Destacar na comarca de Viguesa que moitos dos sucesos represivos estaban vinculados a grupos falanxistas locais que as testemunhas califican como cabecillas relacionados moitos con o sector do comercio. Unha das mostras máis significativas destos suxeitos represores protagonistas desta represión paralegal se sitúan no grupo de falanxistas baixo órdenes de outros que se podían considerar de orden socioeconómico maior ou máis elevado, non? Caso dos falanxistas de Bouzas ou Alcabre, dirixidos por Montenegro, etc., xerarca da patronal, etc. Citado por la mirande parte das fontes orais, con o famoso coche fantasma, etc. Esa brigada do Amanecer que colaboraba tamén ca Garda Civil, a parte lóxicamente das brigadas de falanxistas. Nestes episodios de violencia política, as fontes traballadas insisten na visibilidade destos falanxistas, de acordo, que se sentían
orgullosos destes actos e tamén da Garda Civil, non así de militares, hai menor presencia deles. Tamén son coñecidos os actos, e así se citan nas fontes, de o Garda Civil o Rabioso, ao fronte de camiones de esta Benemérita e de Falanxe, e mesmo relatan relaciones e boas colaboracións entre Garda Civil, Falanxe, etc. Hai episodios relacionados con estes suxetos, alcalde de Vigo, a familia deste, etc. De acordo? Entón, en xeral, máis que en deternos, traballamos no artigo comarcas de Osalnés, da Mariña, ourensanas, etc. Traballamos un pouco así as principais comarcas galegas, e de todo elo quería rematar así con isto para dar unas pinceladas do que poden encontrar no artigo. De todo ello queremos sacar, como os decía ao comenzo, algunhas respostas a algunhas destas primeiras preguntas que nos facíamos, máis alá dos nomes que queríamos encontrar, estas motivacións, estas lóxicas, é dicir, o porqué destas accións, intentar dar resposta ao porqué, quen está detrás destas accións e a quen van dirixidas estas accións, de acordo? Para explorar este armazón represivo, esta estructura, estas actuaciones e, en último termo, xa coñecíamos algo de as víctimas. Pero queríamos chegar tamén a comprender algunhas destas finalidades e motivacións, algunhas delas como conclusións provisionais. No común denominador están as motivacións personais, de un maior ou menor grado. Ben é certo que traballamos a meirande parte con unha historia de memoria das víctimas, mas non só, tamén das testemunhas de falanxistas que citan, mesturados ou principais, os motivos persoais, vinganzas, envexas, inimizades pasadas, etc. Outra das motivacións, o elemento do terror. Este me parece interesante suliñarlo. O espallar o terror, así o citan textualmente. No que vemos nos relación dos máis cruentos asesinatos, da visibilidade do medo, do control, de unha retaguardia potencialmente peligrosa que había que controlar, non? Outra das motivacións, as reaccións militares, claro, a conquista de poder polas armas, non? Asegurar unha retaguardia pacífica e tamén aprovisionadora como despensa para a guerra que se estaba desenvolvendo noutros contextos dentro da península. E dentro das motivacións tamén, en todas elas, con matices adaptativos, as motivacións da loita por o poder. Poder político, poder militar, poder social, económico e poder social. Aos represores, e concluyo con isto, non lle servían as vías democráticas, quedou claro, non? As da cidadanía, sino que estas foron as que quixeron destruir. As súas vías para a construción da dictadura se basearon nesto, de acordo, en destruir e romper estas vías democráticas e espallar o terror. Se encontraron moitas veces na vía da participación nesta limpeza da retaguarda, destruindo e construindo á vez unha retaguardia política, social, económica nova, moi lonxe dese Estado de Dereito. Así como colofón, como conclusión, se podía decir que esta é unha finalidade, a grande motivación que englobaría toda esta, como así o Espírito Santo, que engloba tres, no? Sería a finalidade política do terror para ter o poder, non só, sino tamén destruir a ciudadanía, a potencial ciudadanía que podía estar nesa retaguardia, que podía desenvolver o que estaba conquistando un período da República que era un Estado de Derecho. Bueno, con isto concluyo. Cedemos a palabra a outro lado do digamos, teñen, se alguén queren preguntar algo, intervir e tal, e que estamos a tempo, e aquí primeiro para que foran breves, para que ustedes puderan intervir, porque eu creo que pode ser máis esclarecedor, non? Sabemos que controlan o tema moito, que poden... Sí. Xa que son de chanta de medios revolucionarios, pois vamos preguntar. Non acabo de entender por que esa necesidade, entre comillas, de non dar os nomes dos represores.
por poñer un exemplo, a Garda Civil matou o piloto, vale, pois, por que non sabe os nomes de eses gardas civis que, xa que tomaron a decisión de apretar un gatillo, por que non conocer o nome desas persoas? Que ten de malo? Vamos a ver, Ledo, non é certo, eu dei o nombre dos... A ver, eu non digo que non deras o nombre, é por poñer un No, digo que eu, a min parece, eu dixera, máis pode, porque levamos, e este é un debate, ademais académico, é un debate político, é un debate que creo agoso. Eu nunca defendín non dar os cosos, o como defenderon moitos historiadores, sobre todo, que hai que ter moito cuidado a hora de dar ou non dar, pero eu creo que máis o Judí que están nesa dinámica, eu son máis nese sentido periodista, e os periodistas se timos o couso, se timos comprobado, os damos, porque somos así. Os historiadores son máis precavidos neso, e por eso, mesmo entre os xornalistas e os historiadores, timos tido rifirrafe neste sentido. Por eso lle quero deixar a Judí e a Maisa. Eu comenzaba falando de non falar dos nomes dos represores, que é certo que tanto nas investigacións como aquí van en iniciais, porque non me interesa, o sea, me interesa saber quenes son, ver as redes, etc. Están referenciados nos nosos proxectos, con nomes e apellidos e todos os datos perfectos, e consideramos que na publicación van con iniciais porque non o noso objetivo non é, como decía, ni judicializar, ni nada por el estilo, é ir máis, non quedarse nos nomes, sino traballalos como suxetos históricos, de acordo? É traballar as súas dinámicas, as súas redes e demais. Non é que non aparecen, pero non nos queremos quedar neso, de acordo? Entón, aparecen unha serie de iniciais, aí están, quen quera consultarlos van todos en notas a pie de página, non é un afán de ocultismo, sino de non quedarse neso, de acordo? Bueno, o que pasa é que creía que era importante que se supera tanto quenes son as vítimas como quenes son os represores, claro, porque se vas a dar un pero, nome tamén das vítimas no, e os están igual, tanto vítimas como represores van con 3 iniciais, no meu caso falo. Bueno, eu podo che falar de mí, vamos a ver, eu recordarei sempre cando presentei un libro en Ferrol. Eu vivín toda a miña vida a cabalo entre un lado e outro da ría, a miña nai era médico e se puxo en Ferrol. Bueno, cando presentei un libro editado pola nosa terra, Resistencia, Guerrilla e Represión, que era vaciado de algo así como 4.000 ou non sei cantos causas judiciais, porque, vamos a ver, atención, non é que sea ferrolanista ni moito menos, pero é o seguinte, Ferrol, como era é onde estaban os tribunales militares, así de sencillo, non? Entonces, ali, despois vou, se vos parece ben, falar dun caso moi concreto de nomes, precisamente, que é o caso do Bou Eva, para explicar ben como hai que facer historia e como non se fixo, desgraciadamente, non? Porque o Consello de Guerra do Bou Eva en Vigo, un Consello de Guerra de Marina, quero precisar que a Armada acabou o seu labor represivo justamente cando acaba a guerra. A partir deste momento, outros consellos de guerra son de xurídicos do exército de tierra. Agás aqueles casos que estaba afectado a algún tipo de barco ou algunha instalación militar ou personal de la Armada, entendedes, non? Que nese caso se catou a Armada, non? E se non, non había aire, non había exército del aire naquele momento. Que declaran, bien. Vamos a ver, cando presentei este libro na Galería Salgados de Ferrol, un gran amigo, conocido escritor, me dixo: te acabas de dar conta que deixaches co cu aire os pés dos nosos amigos? Claro, ti ten en conta que eu tiña de compañeros de clase no instituto, eu teño 67 anos, empecé o bachillerato no ano 60, por lo tanto, os que eran tenientes de navío, te poño un exemplo, no 36, eran capitanes de navío, me entendes, non? Entón, de repente, dixen, pois sí, e de feito, nese libro, ti o sabes, aparecen as fotografías de algún dos grandes represores de toda esa área. Almirante tal, capitán de navío, non sei quantos, entendido, non? E o que optei desde o primeiro momento é, cando eses represores tiñan cargo público, foran marinos, foran militares, foran xuíces, foran policías, foran guardias civiles, foran alcaldes, franquistas, van con nomes e apellidos. Ahora, pregunta. É un exemplo que te vou poñer. A mí me ve un gran amigo meu, que foi conocido ao bloque Mugardos, José Juan Roca, a decirme que quen era AAM, dun libro meu, porque fora o que denunciara ao pai que fora condenado a 2 penas de morte, ao pai dele, que era a cabo da Marina. E se non xo digo, como que non sería tal? Non era. E quedou tranquilo, eran consogros. O denunciador acabou sendo consogro do denunciado.
Entendes, non? Bien, se te sigo capítulo a capítulo. Eu conozo algo, son vigués con sorte, nos dos sentidos da palabra. De tal maneira que eu conozo algo, aquí hai xente que a coñece moito mellor que ben, a intrahistoria da República e da represión en Vigo. Si cadro ao final lles digo que Vigo, porque sei eu que Vigo foi o primeiro lugar onde se proclamou a República en España, o que pasa é que non fixeron como os leigos, non mandaron un telegrama. Entendido, non? Porque falei cun testigo do feito. Bueno, entonces, Erasmo Montenegro. Pola parte da miña sogra, a miña muller de Coruxo. Entón sempre conto unha anécdota que acabas de citarte, unha anécdota, a miña sogra tiña no comezo da guerra unha nena con uso da razón que aparecía o coche dos faros amarelos. Os Citroenes non sei se recordarán que tiñan os faros amarelos. Exactamente. O conta Pepe Cácamo na novela. Entonces, que cando aparecía aquel auto co unha araña pintada nunha porta, o sea, a ensina de falanxe, non? Que era para botarse a temblar, e sempre contaba e choraba unha historia que finalmente Xoan Carlos Abad me identificou a pobre víctima, que era un zapateiro de Coruxo de Arriba, que vivía un pouco máis abaixo da casa dos avós da miña muller, que era anarquista e era pacifista. E entón que apareceu o coche siniestro este que falaba deste aí un pedazo, e que o avó da miña muller saliu a decirle para este hombre que e dixo, mire, don Manuel, que aí se la boca que tamén le llevamos a usted. E que a muller do pobre zapateiro lle dixo, tal, leva a chaqueta que ahora nestes días de agosto xa vai relente pola noite, que o día seguinte levantaron o cadáver do pobre zapateiro na praia de Alcabre, na praia da Fonte, coa chaqueta posta, por certo, non? Como non vas decir quen foi Erasmo Montenegro? Falei antes do alcalde de Mugardos, Juan Prieto Balsa, que tiña un irmão da CNT que era un dos delegados da flota pesqueira de Bouzas. Este home, como había unha folga moi grande, era un tipo moi señalado, non? Este home o trinca, andado a agosto, un guardia civil que estuvera destinado a Mugardos, que pasou un tranvía polo Paseo Alfonso e veu ali, porque se ira a tomar o aire. E o mandaron a San Simón. E Erasmo Montenegro, e podes facer gracia, porque mandelle a Xoan Carlos Abad, mandelle toda esta documentación, e a Dionisio no seu momento, Erasmo Montenegro vai a San Simón a buscar rojos que pudieran estar allí escondidos, manda caras. E encontrou. Un deles, Agustín Prieto Balsa, que foi xulgado, condenado a morte e executado en Vigo, non? Como non vas citar a Erasmo Montenegro? Ou como non vas citar, bueno, iba a decir un nome que non vou decir, a estes fiscales militares, como Luciano Conde Pumpido, non o pai de Cándido Conde Pumpido. O sea, Luciano Conde, el primeiro apellido, Pumpido el segundo, non Conde guión Pumpido, como único apellido, non? Auditor de Marina, en Ferrol, que se carga el ciento de la madre e que despois asciende a general auditor e está no cuartel general del generalísimo e cando xuzgan aos mariñeiros do voo Eva acusados de estar en connivencia cos que estaban escondidos nun mamparo de proa dun voo que era de Ferrol, por certo, voo que tiña aquí como consignatario a un falanxista de Ferrol que o liberaran no 36, porque estaba condenado a cadena perpetua por matar a un cenetista nunha puñalada, vaya elemento el tío, botando a culpa dunha morte que os pobres cenetistas non tiña culpa de nada. Por certo, bueno, resulta que o xuzgan a parte da tripulación, ao patrón, ao mecánico naval e a un mariñeiro do que vivía ao lado da Rúa de San Francisco. Perdón, na Rúa de San Francisco e no Borbés, non? O Consello de Guerra de Jefes e Oficiales de la Armada, que o xuzga aquí en Vigo, o condena a cadena perpetua. O mariñeiro. O voo Eva, saben as datas en que foi. Ben, ese mariñeiro, a causa, e atención, por eso vou aos tribunales militares, é enviada ao cuartel general del generalísimo a partir da Capitanía General de Marina de Ferrol, e ali, don Luciano Conde Pumpido eleva a muerte. E consigue que o condenen e o executen no que era a base de Ríos naquele momento. Argumentando que como había muchas fugas, había que dar ejemplo. O rapaz tenía 19 anos, así, Ignacio del Río. Como non vas a decir eses nomes? Ahora bien, ti imaginas o que pode suceder, porque claro, é que ademais quería poñer un exemplo moi curioso en relación ao que dixeches vos ao principio, como, igual que nós estamos remexendo a merda, perdón, para que sepa a verdade histórica, estuveron durante moitos anos tapando a merda, pero é que hai un fenómeno moi concreto que lles quero decir para que vexan como sigue en certos sectores sociales siguen dispostos a volver a poñerse a camisa do color que despete e levarnos adiante do paredón.
Hai unha película que non lle recomendo en absoluto, que se titula Ferrol 1936, que tuve a sorte que estaba de viaxe cando fixeron e non salgo. Entonces, pero ainda así, sí, tuve esa sorte. Pero ainda así, cando proxectaron en Ferrol, convidáronnos a 3 personas, unha sí que salía, a estar na presentación. E organizou unha xente que ni sabíamos quen era. Entonces, ali chegamos, saben perfectamente que foi un periodista español que foi asesinado polos norteamericanos en Damasco, en Bagdad, non me acordo, Couso. Un tío de Couso, o compañero de bachillerato, pero moi Couso, pero o rapaz era Couso, pero moi, perdón, que chegou a tende con de artillería. E, sí, este amigo meu, Eliseo Fernández, que é un dos autores deste libro, e máis eu. E de repente, cando chegamos ali, Dios mío, en territorio enemigo, era toda a extrema dereita da comarca de Ferrol, esperando non sei que. E cando viron a película, aquilo foi, eu, francamente, das poucas veces había anos en que me sentía en peligro. Antes me sentí moitas veces, pero desde vimos anos menos, ¿no? Que me sentí en peligro, ¿no? Porque hubo un momento que tuvemos que decirles, non queríamos decir os nomes dos represores, e dixe, mira, Eliseo, que o tiña aquí, o lamento, pero dixe, mira, vamos a ver, aún lle dixe, mira, vamos a ver, non discutas o que te estou dicindo, eu tiña aquí un documento que indica unha serie de ejecucións que está firmado por unha persona determinada e isto vai a misa porque eso non é el original, claro, coño, está sacado do arquivo de Marina. E me dijo, e quen firma eso? Tu abuelo, coño. Claro, entendedes, non? Claro, que, ahora bien, este rapaz calzou con la camisa nueva, este rapaz que ten 45 anos. Pero, eu non pondría un exemplo personal para contar tamén. Eu sou fillo de militar sublevado. Eu son dos primeiros fillos da reconciliación nacional. Na familia da miña nai, unha serie de republicanos. Meus pais se conoceron no 48. Entendido, non? Entonces, hasta que punto é útil históricamente, na línea que te marcaches moi ben da metodoloxía, é útil históricamente decir os nomes dos represores a escala local, ou a escala aldea. Hai aquí artículos onde están os represores del sitio máis remoto con nomes e apellidos. Eu sei que está vendo problemas entre os fillos de uns, os netos de uns, os bisnetos de uns xa, e os netos e bisnetos de outros. Entendedes? Non? Eso, eu non fago historia para eso, para que siga habendo un abismo absolutamente, unha ruptura absoluta xeneracional 4 xeracións despois. Entendes? Non? É diferente os que tiveron, repito, cargo público. Mira, aquí está a lista, de fiscales militares. Isto de ser maior e ver mal de cerca, Luciano Conde de Marina, Luciano Conde Pumpido, Fermín Celada, José Gómez de Barrera, José García Rendueles, de Tierra. O máis sinistro de todos, que chegou a alcalde da Coruña, Hernán Martín Barbadillo, Jesús de Cora Lira, saben, a dinastía de periodistas, Manuel María Puga, dinastía de periodistas, Ramón Rivero Aguilar, do Pazo do Faramello, estamos, non? Otero Goyanes, curiosamente, dentro da familia Otero Goyanes, houve un Otero Goyanes que teñen un pé en Vilagarcía, outro en Pontedeume, que foron salvadores. É como cando falamos de cregos. Vamos a ver. Non sei se coñecerán o Concello de Ortigueira, a parroquia de Cuiña. Aquí o cura aquí dixo, nesta parroquia non matan a ninguén, pero iba a matar os da parroquia ao lado. E ora, non? Ahora bien, sabemos, podemos falar todos nós de cantidad de cregos pistoleros con camisa azul e pistola metida no cinto, ou no peto da sotana, e podemos falar seguramente de todos nós tamén de curas protectores. Vamos a ver. No Consello de Guerra contra esta muller, Amada García, que levaron a Consello de Guerra a 78 personas e condenaron a 37 a morte e executaron a 9, non? Hai 2 cregos que testifican a favor das 2 mulleres que foron condenadas a morte. Entonces nos encontramos con que o Tribunal Militar recomenda ao arzobispo de Santiago que o sancione. Que é onde quería levarlos a ustedes. En estas circunstancias, eu comprobei, e seguramente que os outros investigadores, ti en concreto, terás comprobado, de acusadores naquele momento meterdes por salvar a vida. As cousas como son, non? Como nos anos da guerrilla, ou aqueles non os vivín, pero que podedes falar nos 67 en adiante, que tiña 16 anos, en adiante, a cantidad de xente que acabou denunciando en circunstancias moi especiales. Por exemplo, hai xente, eu vi xente moi torturada que non cantou nada, xente que lle fixeron así e se cagou por la pata abajo, entendes, non? La verdad, non? Entonces, en esta, hai un aspecto, por outro lado, e permitídeme que estou en desacordo contigo, non? O das venganzas personales me lo paso, lo collo entre comillas, hai nas moitas. Ahora ben, arriba hai unos responsables que permiten e incentivan. Entendo o que quero decir, non? E entón, que animan.
animan e que avalan. Estou falando desde determinada xerarquía religiosa, a mensa maioría. Estou falando non tanto dos camisas viejas, los camisas viejas la maioría se foron al frente. Esa é a verdade, sino de los camisas nuevas. Os que colocan o buzo, que se fala de camisa non, que sempre é un buzo, nada máis, un buzo azul marino, e son os que están facendo auténticas burradas, por decirlo educadamente, non? Aproveitando as circunstancias do poder de ter unha pipa, de ter un mosquetón, de ter o que se ocurra, para abusar absolutamente de todo e expropiar expropiar bienes, expropiar todo o que lles dé a gana, non quedarse. Supoño que saben que aquí na provincia de Pontevedra, quizás o podas contar ti mellor que eu, hai un dos falanxistas potentes, Castro Pena, que acabou sendo condenado polas exacciones que fixera empetando o diñeiro na zona de Estrada, a zona de Sarria, etc. Ou teñen un Zaera na provincia de Lugo exactamente igual, non? Hai que falar un pouco de todo. Nos encontramos con que hai veces que no propio réxime fan axustes internos, porque falabas de falanxistas arrepentidos. Hai un caso tremendo dun lugar donde 3 falanxistas van a unha zona rural onde hai unha familia que son 3 homes fortes, un pai e 2 fillos, unha nai forte e unha filla forte, vanlle salir cunha pistolita e os outros cun cataño na man e máis unha forca vos corren, non? Volven despois, se cargan ao pai, se cargan ao irmão, levan outro irmão ao cementerio, matan ali, violan, matan a nai, entendido, non? Sabedes que nos denunciou? Un falanxista local. Falanxista de primeira hora que vendo frente, podes poñer un exemplo de Sobrado dos Monxes, un sargento de complemento, de provisional, e un alférez provisional que veñen de permiso de verán e se encontran con unha serie de señoritos de Betanzos que andan facendo animaladas por ali e puxeron orden. Non estamos facendo la revolución nacional sindicalista para isto. Entendido, non? Que curioso fenómeno, non? É diferente os enfrentamentos na zona de Lugo para ver a Sarria entre os guerrillistas e os outros foron tremendos. Exactamente. Entón, o dos nomes dos represores con cargo, repito, con cargo público, e aqueles que foron verdadeiramente maleantes a gran escala, non o tipiño, home, o chancolo, coño, un de Pontedeume, a que me deu un peso matou un home, un tipo alcohólico, non? En cambio, teño un exemplo moi concreto de un falanxista que finalmente volveu da guerra e acabaron a extrema dereita desa vila en concreto, denunciándolo por cocainómeno, putero, ladrón e tal, non? O condenaron a 30 anos e finalmente no 39 lo amnistiaron, pero bueno. E nese sentido, e acabo, quixera destacar moito unha cosa desde unha ciudad grande, non? A represión aquí foi numéricamente moi grande, claro, en Lugo, en Ferrol, en Coruña, en Vigo, non? Pero quero que se centre moito na represión a escala vilega, porque fun comprobando en Chantada, fun comprobando en Ortigueira, fun comprobando en Mugardos, fun comprobando en Pontedeume, fun comprobando en Ribadeo, como as vilas, sobre todo as vilas históricas, a venganza da pequena burguesía local, caldo de cultivo do fascismo, sobre aqueles de abaixo que levantaban cabeza, foi terrible. En cambio, nas aldeas de Chantada, nas aldeas de Paradela, nas aldeas de Vilalba, nas aldeas de Ortigueira, a protección entre veciños de dereitas e veciños de esquerda foi magnífica. De feito, se miran non tanto os servicios de información do exército, sino os da Marina, que hai un teniente de navío que eu conocí en Coño, que estou facendo o servicio militar, que era almirante, tiene un apellido moi bonito, teniente de navío Pasquín, ¿no? Que era Pasquín, se apellidaba, ¿no? Que daquela, no, de verdade, o apellido era de origen francés, ¿no? Pois, que era o xefe do SIM, do Servicio de Información SIPM, da Policía de Armada, neste momento, non? No, pero non falo do que sufrimos nós. Non, digo o do 36, Este tipo, eu tuve que aguantar un comandante de infantería de Marina, do SIM. Este tipo é tremendo, porque empezan pedindo informes de actividades de la gente de Marina en esa localidad, non? E entón, quen lle la manda? O Guardia Civil, o alcalde e tal, e de repente empezan a chegar de cosas, se pone moi nervioso e dice, es que non pode ser que la aldea de Cervo, miren, ¿dónde? Cervo, perdón, la aldea de San Ciprián, Ayuntamiento de Cervo, la gente de derechas, incluso el maestro, que es falangista de segunda línea, proteja a la gente de izquierdas. Y que el maquinista naval, de tal manera
que no ano 37 empezan a desterrar a unha pila de xente de orden de moitas vilas mariñeiras, empezan a desterralos ao interior de Galicia, non? 3 meses, 4 meses, médicos, un maquinista naval, maestros e tal, por proteger a xente de, entendedes, non? É un fenómeno que hai que analizar en profundidade porque aparece, curioso, onde encontrei, en el Correo Gallego, en Galiciano, non sabes? Estamos mirando, desterrado, hai moito, non? O sea, vedes que ao da represión, os nomes dos represores hai que falar tamén dos nomes dos benefactores. Entendido, non? Bueno, punto. A ver, alguén máis? Por aí. Salgado. Bueno, en primeiro lugar, contar ser por Galicia sobre o libro, que creo que é importante. Fala un pouco máis alto, senón non te escoito. Creo que é importante esa línea que está seguindo, pero falades de institucións, por exemplo, militar, que foi a gran responsable, falades da Guardia Civil, da Guardia Cívica, pero que era unha institución que foi moi importante do sistema represivo, que é a Iglesia Católica, que non só denunciaba, o que decías ti, aos veciños que non iban a misa, por exemplo, sino que incluso paseaban con pistola en un cinto e pegaban un tiro de gracia ou de desgracia, por así decirlo. Eso, aquí no libro, o citades incluso por nomes e fotografía, incluso hai unha fotografía por aí que... Pero creo que debía afundar máis porque é un dos pilares fundamentales do réxime, o nacionalismo. Aquí hai un artículo que se chama Estro dos fascistas de Xoan Carlos Garrido, que analiza o papel da Iglesia. Eu sempre me chamou, vos sabedes que me creí na Argentina, había unha emigración galega moi grande, éramos no ano 1960 en Buenos Aires 600.000, e sempre, pero había unha división entre os galegos que foran e emigraran antes do franquismo e os de despois, con respecto á Iglesia. Nos que emigraran antes do franquismo te podías atopar xente que iba á Iglesia, que era católico e demais. Nos que emigraron na Argentina despois do franquismo podían ser católicos, pero non iba ninguna iglesia. Ningún. Eu non conocí nunca, entre toda esa xente de Celanova, por exemplo, que era no barrio que vivía, da zona de Celanova e Ariz, non conocía ningún, iban. Eles decían a iglesia para morrer, o sea, cando nacía bautizarse, primeira comunión, casamento e morte. Nunca vin, porque os italianos iban, os vascos iban á iglesia, todos eles, pero os galegos non iba ningún. E iso tiña que ver coa represión que había nas aldeas. É verdade o que ti dis, que eles tamén as aldeas fixeron corpo. Eu vos conto, se quero, vos conto unha anécdota sobre eso. Meu pai decíame, vos sabedes que antes a xente da aldea falaba moito, e era máis lista do que moitos creen, e sigue sendo. E falaban moito, e eles decían da aldea, contaban anécdotas que nunca souben se era certa ou non, pero el contaba como a certa, e decía que ali na aldea viñera unha vez a Guardia Civil a buscar unha muller porque matara o neno moi pequeno. O sea, tuvo neno, no momento do nacimento non o quería ter e matou. E entón que veo a Guardia Civil, e isto se parece a Fuente Ovejuna, entón que saiu o pobo e dixo, aquí non entra ninguén, isto é un problema noso, entre os veciños. Que quere decir eso? Que a aldea, uxe non tanto, pero a aldea cando tiña corpo, tiña vida e demais, eles se miraban como un mundo aparte. O sea, había dos mundos, a aldea, despois estaba a vila e as cidades, había dos mundos. Eu vivi no eso tamén no 62, que me fixei moito, que estuve aquí. Había dos mundos, a aldea era o mundo, ser un mundo. E despois estaban os da vila e estaban os que os maltrataban, que os miraban desde arriba, pero eles tiñan ser un mundo moi colectivista, con tamén seus problemas internos, con súas cousas e demais, pero facían corpo cando era sobre todo isto. E houve casos, por exemplo, de inclusive sacerdotes fachas, fascistas, vos podo asegurar, que tiña como orgullo que na aldea non se metera ningún, conoció un da familia, por eso digo todo, que era fascista, a nivel de dedicarlle a un capitán da Guardia Civil, non da Guardia Civil que fora capitán do exército na guerra, a mau o cura. Pero o crego, sin embargo, o orgullo dele que ali non se metera ninguén. Era o seu rebaño. Seu rebaño. E no meu rebaño non se mete ninguén. Dos cregos hai da cousa, por exemplo, aquí explícase moi ben e eu do libro. coincido na visión que hai que ter cuidado ca cuestión dos nomes. Distinguir represores, distinguir as cabezas do que o conxunto.
porque eso o que non se pode fraturar a sociedade arriba abaixo do que pasou fai non sei canto, eso fratura a sociedade, inclusive fraturas que non son franquistas, non sei se me explico, ou que non son fascistas. Entonces aí temos que saber moi ben identificar. Imaginadvos en un país como Argentina con 30.000 personas desaparecidas. Vos vedes que fagan nomes de todos os represores, houve moitos, e a dereita, e a iglesia, e non sei que, ou pensades que foi un grupo de 25 militares. E é máis recente, e é máis recente, e as cousas que pasaron. Pero mira, hai incluso, aquí aparece bastante estudiado, ti coñeces ben o caso, de un gobernador civil que chegou a, que foi un forte represor en Extremadura, como oficial da Guardia Civil, cantou, apelidado, que en Pontevedra dixo que todo aquel que non tuvera dereito de sangre que se entregara, e moita xente se entregou, e mentre foi gobernador civil funcionou, entendes, non? Cando en Extremadura foron un asesino, non? Sobre cregos e non cregos, a fin de contas é que, ainda que non queiramos, temos unha profunda formación religiosa católica, a maioría, non? Entón nos importa moitísimo o que fixeron o que queran facer os cregos e as monxas, está ben, non? E aí podíamos contar seguramente todos nós 14.000 anécdotas. Queríalles indicar correctamente un detalle. Naquele momento en Galicia mataron a 2 cregos, mataron, os falanxistas mataron a 2 cregos, correctamente un crego esclaustrado que fora do PSOE, Matías Osero, e que era espiritista, entre outras cousas, que iba a facer espiritismo a Fábrica da Luz, que é onde son eu. E para que vexan como era o espiritismo na época, con ele iba nada menos que Xaime Quintanilla e Carballo Calero e a miña boa. Entón, vamos, para que vexan como son as cousas, Matías Osero foi paseado en Ferrol en agosto do 36. E o segundo foi, que lamento moito non recordar o nome ahora, o crego dunha aldea moi metida no concello de Monfero, que por temor os falanxistas locales foi se esconder ao lado da Estalo, vamos, a casa do cura de Barallobre, que foi un enorme protector, este señor, e un grupo de falanxistas foron a buscar e a matar no ar. Hai un libro que presentamos aquí, non? Hai un ano ou dous que recollen ademais os cregos que foron paseados tamén, non? Por un escrego de Ferrol. Ora, por exemplo, aquí se cita moi ben un artículo do arzobispo de Santiago onde marca o que é a cousa. Non se cita o obispo de Lugo. O obispo de Lugo é un vino con camisa azul e pistola. Ángel López de Chave, vasco. Eso vino eu, cando veo a Soane. Pois era carlista. Era carlista. Entón facía de camisa azul. Non, iba con camisa azul, porque eso vino eu, porque foi a casa do cura a cambiarse, porque tuvemos que leválo en Parihuela, porque se mollaba, manchaba se non había carretera. Eu me acordo sempre daquelo. E cando eu escribín o libro Amigo Sempre, que poño unha serie de cousas, e eu tiña con Carballo, como Carballo era do seminario, contabas unha serie de cousas, e Francisco Carballo era amigo meu, era crego, eu tiña medo a ferir a sensibilidade de Carballo. E cando lle dei a ler, dixo, si me dixeras o que podía contar eu, dixo o bispo, é que te quedabas corto. Claro. Pero despois había o fascista do crego de Chantada que salvou a moita xente, entre outros o meu avó, porque lle dixo, non, isto deu orden e todo, que do libro do piloto conto como fixo e como chamou a xente, como moveron co gobernador civil de aquí de Vigo e tal, e pararon porque en vez de ir para Lugo xa iban para o cementerio do San Froilán. Digamos que aí houbo de todo, pero sobre todo o que di máis, o que di mera, non? Todo o que publicamos na nosa terra, cando eres novo, ademais, e eres periodista, queres publicar nombres, e despois daste conta que tes que valorar as cousas. Mira, que eu era tan novo como a ti, dixen que non. Claro, tiñas un pouco máis tal. E tiñas que valorar a cousa. Eu dou, por exemplo, do último libro que escribín, A morte do meu pai, que non que salira dun veciño, que era a familia túa, Ledo, que iba a pegar ao meu avó, o Paulino, o pai do Teté, que era o que está cuidando a miña mãe ali. O que está cuidando a miña mãe ali, que está sola da aldea, é esta familia. E eu dou o nombre dele, porque me deu o meu pai antes de morrer. Xa o sabía. Pero se me deu antes de morrer é que quería que se soupera. Il xa morreu, etc, etc. Pero
eu xa sabía este, non o de antes, como a outros moitos, porque tes que eu, por exemplo, os que mataron o piloto, o deino, pero deino, cando máis me pasou, ademais, a cousa que estaba oficial. O de Sebastián, o claro, non por, o díxome que se dicía en Chantada. Eu sabía, porque eu falara con Laje, pero en canto non tuven a cousa oficial da declaración diles, non quixen dalo. Porque non se pode, porque a nos pasounos cando empezamos da nosa terra, nos encontramos, antes xa, no 75, cando empezamos a investigar eso, pedimos a xente, nos encontramos que moita xente da familia eran da xente nacionalista. Pero vamos, é que... E creabas o que decía Mera, e unhas roturas, empezabas a revolver, que era tremendo. Era tremendo, non podes... Xente que lle cortaron o pelo, que o puderon, e que se pasaron os falanxistas e despois o tal. E dis, cara, a xente ten medo. Como ti vas a poñer esa familia que agora o fillo é un militante, etcétera, etcétera, e poñelo na picota? Porque ademais aproveitaban contra nós. Dicían, non, ese é que é fillo do Guardia Civil, ese que tal, ese que é fillo dun falangista e agora está do bloque. Bueno, home, cantos aproveitaron. Había que tir... porque hai que ter moito cuidado. O que pasa é que ten en conta que na área eu parto hoxe falando cunha bibliotecaria daqui de Vigo, que tamén da área de Ferrol. Decía que nos, os da LO, temos unha visión do tema militar con maior conocimiento de causa, non? Eu vivo en frente a Ferrol, que chamamos Eixo, onde o habitual, hasta de pouco, que un irmão fora a Bazán, ao Arsenal, e outro irmão entrar na Marina. E entón te encontramos que un chegaba maestro de taller e outro chegaba sargento primeiro. E dicían que traballaban nunha empresa tamén, non sabes? De tal maneira, sí, de tal maneira que iso denos, a mí como investigador, unha perspectiva para entender moi ben desde a disciplina, a disciplina laboral, por exemplo, non? Cando foron os 72, desde os expedidos de Bazán de Ferrol aquí en Vigo, había cola para contratarlos, porque eran os mellores mecánicos navales, os mellores soldadores, porque era xente que se o mamara, de xeración en xeración. A área de Ferrol única que ten familias que poden remontar o seu origen de obreiros industriais ao século XVIII, falando de Galicia, non? Ou familias militares que poden remontarse ao século XVIII. Entón, claro, eso de que o tipo que hai na casa, eu podo poñer cantidad de exemplos na línea que dixiste, non? O tipo da casa do lado, cando sabe la que está cayendo, dice, mira, tú te vienes a esconder a mi casa, que a mi casa non van a venir a mirar. ¿Por qué? Porque soy subteniente. ¿Me entiendes, non? Claro. Eso tamén levou, eso de que meu irmão entrou no Arsenal e pasou militar a CNT e eu entrei na Marina, lévame a que eu conoza de política ou de sindicalismo moito máis que se eu fora de outro lugar de Galicia, por exemplo, entendedes, non? É un elemento que tens de ter en conta para entender moitas veces, e claro, ese subteniente, cando estendeu a teniente, con 10 años mandaron do axudante de Marina a Ribadeo ou a La Guardia. Por lo tanto, a obediencia de vida, sí, pero este mariñeiro de aquí, que é da CNT, que meu irmão tamén é da CNT, este lo protejo. Hai todos estes elementos a ter en conta en calquera circunstancia histórica, non? A simpatía, a antipatía, o amor, por poner un exemplo, un caso que coñezo, non? Houve unha señora que era militante da CEDA, que escondeu, militante da CEDA e da Acción Católica, a unha señora que era costureira, que escondeu no dormitorio da súa filla a dous tipos, a dous, non un deles, o mozo da filla, para que non os encontrara, porque foron a casa deles a buscarlos. Imaginen eso noutras circunstancias. Finalmente, por certo, a rapaza casouse con dos dous, pero curiosamente non co que foron xa na vida. Iso foi despois da guerra, pero aseguro, e a señora, diremos que a señora aquela non iba a vixar que pasaba polas noites, pero, en fin, entón, claro, hai que ter en conta estes elementos humanos, como, por exemplo, elementos humanos na línea en que te indicabas, a xenreira a escala local. A xenreira a escala local, sobre todo, cando ti lle das a un tipo de poucas luces ou unha tipo de poucas luces, lle das poder, Dios nos colle a confesaros, entón, claro, se de repente o máis jañán de todos os jañanes da aldea de cos pedriños da baixo da arriba, onde que eran vostedes máis, millón, de repente lle dan unha pistola, lle dan un mosquetote, lle dan un tal, lle dan mando, eu salgo correndo, ou me meto estamos, non? Hai que ter, despois, cando se sinten avaliados por quen ten o poder, que quen ten todo o poder, porque estamos a falar dun estado totalitario.
Eu, como creo que ia ir acabando, pois non lles importa que lles lea a creación da policía para que vexan por que falo de Estado totalitario, porque francamente cando dicen que o franquismo non foi totalitario, eu acabo con isto, se lo juro. Vamos a ver, Franco, Burgos, 10 y 36. El Estado se constituirá dentro dun amplio concepto totalitario. Unha lei que aplicaron a moitos dos presentes que peinamos canas, ¿no? El Foro del Trabajo. El Estado Nacional es instrumento totalitario al servicio de integridad patria. Y para acabar, a Ley de Creación de la Organización de la Policía de marzo del 41. La Policía Española podrá llevar a cabo la vigilancia permanente y total, indispensable para la vida de la nación, que en los estados totalitarios se logra merced a una acertada combinación de técnica perfecta y de lealtad, y de esta manera damos vida a la policía política, órgano más eficiente para la defensa del Estado. Si isto non é totalitarismo, que oye Deus que o vea. Direilles que isto foi directamente inspirado polos membros da Gestapo que enviou a Alemania a formar a la nova Policía Española. Pero eso deu lugar a un Estado que persigue urnas en Cataluña. O sea, que claro, que todo... Por eso ten tanta importancia, ademais dos nomes, todo o que está dicindo, porque aquí hai, o que non está saldado co franquismo, non é a mí me parecen que non son o problema dos nomes. O que non está saldado é unha maneira de ver e de comprender as cousas, desde o centro a periferia que sigue funcionando ou non funciona. Todos os días basta ver o que pasa en Cataluña, pero o que pasa en Galicia, que, bueno, xa é a outros niveles. Outros povos non aguantarían eso, pero despois de tantos séculos e todo eso se incentivou moito no franquismo. Vos poño un caso concreto, mirades as relacións con Portugal. Vos pensades, sendo dos réximes moi semellantes, que as relacións con Portugal eran, se vos digo que eran 50 veces máis intensas, hoxe temos máis relacións económicas, pero menos políticas, menos sociales, menos culturales e todo. Eran moitísimo máis grandes no período previo, pero moitísimo máis grandes. As relacións entre todo o que é a República en Portugal, todo o século XIX, principios do XX que hai entre Portugal e Galicia son 50 veces máis grandes que as que temos hoxe. Se hoxe vivimos de costas un cos outros, porque eran irmãos de ideoloxía, pero os dous defendían cada un seu rebaño de maneira totalitaria, tanto o daquele lado como do lado de aquí. Entón, iso é, para min, ese é o problemática, por eso é tan importante este libro e todo o que se dixo aquí, porque como se construí todo eso. Eso tuvo prisioneira a xente durante moito tempo. Se cadros que vos criastedes aquí, eu estuve aquí no ano 62 un ano, non vos podedes imaginar o que significou na miña vida e o que cambiou miña vida ese ano, das cousas que vin. Bueno, E estou falando no 62. se vos permitides, como a librería ten que vender libros, Sermos ten que vender libros e moitos dos que compran libros queren que lle firme, pois acabamos e...